Presten atención porque faltan carniceiros. Bernardo, eso di o sector. O sector calcula que fan falta uns 15.000 profesionais. E ollo, porque en todo o Estado temos case 26.000 carnicerías, pero moitas teñen dificultades para topar relevo xeracional, malia que o soldo pode estar entre os 18.000 e os 30.000 euros brutos ao ano, segundo a experiencia que teñan. E iso que o oficio xa non consiste só en cortar carne. Hai atención ao cliente, hai elaboración de preparados, hai recomendacións de cociña e mesmo ferramentas digitais que tamén utilizan. Para atraer xente nova, existen de feito cursos específicos con máis de 150 horas de formación teórica e tamén prácticas en empresas, pero moitos alumnos, ademais, saen con traballo asegurado. Pero o sector insiste en que aínda pesan os prexuízos. Segue habendo quen pensa que ser carniceiro que é un oficio duro, que é pouco atractivo, cando pode ser, imos velo, unha profesión estable e con futuro, Tania. Estable e con futuro, claro que sí, Bernardo, moi bo día, senón que lle digan a Javier que leva dende os 18 anos traballando de carniceiro. Moi bo día, Javier. Moi bons días. É ou non é un traballo estable isto de ser carniceiro? Sí, tanto é así que non hai carniceiros en paro, o sea, é un oficio con desemprego cero. Ti por que crees que está faltando persoal neste sector? Pois non é un solo motivo. O motivo principal é que non hai escolas. Entón, se te queres facer carniceiro, non hai onde. O segundo motivo é que non é un oficio atractivo dende afora. Todos os que estamos dentro nos enamoramos do oficio, pero non hai moitos rapaces de 16 anos que digan, pois eu quero ser carniceiro. Entón, iso hai que cambialo pouco a pouco. Está como así mal visto de algún xeito, por decirlo de alguna maneira, pero ti decidiches tamén na túa profesión darlle un cambio, non? A túa carnicería. Que implementaches? Pois melloras de condicións laborais, iso para empezar. Antes empezábamos o luns ás 8 da mañán, acabamos o sábado ás 9 da noite, iso hoxe en día xa non é así, temos turnos rotativos. E a estética tanto da exposición, dos uniformes, da tenda. Agora xa non levamos aqueles batas brancas e aqueles delantais brancos manchados de sangue como se levaban aí 30 anos. Que eran como un pouco máis bruscos, non? Visualmente. Sí, había carnicerías que parecían un matadeiro, a verdad, sí. Agora é como un pouco máis estético todo, a forma tamén de colocar a carne. Sí, intentamos non ter trozos de animais na vitrina, senón pezas de carne. Iso faise pois coidando a estética, a presentación e facendo pois o produto máis atractivo para o consumidor. Ti falabas que a falta de sitios onde poder formarse, pero eu me imagino que vos aquí, se necesitasedes persoal, vamos, brindaríadeslle toda a formación posible para que a xente aprendese. Xente que nos está vendo agora nas súas casas e din, pois non teño traballo, quérome formar como carniceiro. Sí, a ver, nos aquí formamos a xente. En ocasións tamén fago cursos para desempregados e aquí a nivel interno tamén formamos a xente porque senón non teríamos personal. Pois queda dito eso, xente que nos está vendo nas súas casas, compañeiros, eu tamén me quedo por aquí con Javier, para que? Pois Javier, porque me ensines así un pouco a encortar a carne, que che parece? Quedo aquí contigo, que podemos facer con esta peza? Pois mira, aquí temos un par de picañas que